Moi bons días. Bo día. Bueno, ante todo, creo que hoxe falou vostede ante os medios de comunicación precisamente das multas. Estamos falando de multas, dese repunte das multas en Santiago. Creo que esta mañán se refería vostede ao respecto no Concello, verdade? Sí, a unha cuestión que afecta o día a día dos veciños, non? Un goberno de BNG e Compostela Berta que ademais non esconden a súa intención, que é multar moito máis, seguir sancionando por riba do que se está facendo. Prevén prácticamente duplicar os ingresos por multas. Estamos vendo xa como moitos, colectivos veciñais, pais e nais nas escolas, hostelería, profesionais comezan a notar xa esa presión nas multas en sitios, en horas, en lugares que non eran habituais, e coñecemos os datos do ano pasado onde se incrementou tamén esa recadación, non? Por tanto, aquí hai un debate que creemos que é necesario abrir entre seguridade viaria ou castigo indiscriminado, non? Porque aquí hai un termo medio que é o sentido común, non? Que o sentido común é utilizar as normas, utilizar as sancións, utilizar as multas cun obxectivo: mellorar a seguridade, facilitar o tráfico, non únicamente como un imposto encuberto para cazar o conductor despistado en sitios que ademais non aportan un plus de seguridade. Señor Berea, fai un momentiño escoitábamos a alcaldesa Goretti Samartín neste mesmo programa. Ela defendía que o radar de Conxo, que cando estaba na oposición dicía que era un radar meramente recaudatorio, que, estaba máis próximo a retiralo que a mantelo, agora di prácticamente todo o contrario, que hai informes que advirten de perigosidade neste lugar onde se sitúa o radar de Conxo, co cal parece ser que non se vai retirar. É que non é cambiar de opinión, é que quere poñer máis radares. Pasou de decir que era recadatorio e que o ia a retirar, non só mantelo, senón a decir que vai a poñer máis, e por eso, ven este extra de recadación, non? Non só que pedimos, somos claros, non? Unha auditoría pública, transparente, que se coñeza exactamente o nivel de sinistralidade que hai nesa contorna, se mellorou, se empeorou, se xa está o traballo feito polo radar e xa está perfectamente advertido ese perigo, é o que nos faríamos. Evidentemente o compromiso está aí, que é a retirada do radar, pero acompañado dunha serie de medidas moi claras, non? Esta auditoría que acabo de falar, unha sinalización clara, visible, pedagóxica, para que se cumpla o obxectivo da norma, que é cumplir os límites de tráfico, pero non andar sorprendendo ao conductor simplemente con ese objetivo de recadación, non? Por lo tanto, cando un radar cumple a súa función, a mellor xa non é necesario. Por tanto, ese debate ten que abrirse entre se estamos aquí para castigar indiscriminadamente, cando non hai solucións, poñer un radar e dedicarnos a multar e a recadar e a sablear os veciños, ou se queremos gobernar con seriedade, se queremos gobernar, con opcións, con solucións e con posibilidades que vayan moito máis alá de simplemente castigar, multar e sancionar. Porque de grafitis e cartelería eso non hai multas, non? Pedimos por escrito que nos deran os datos de sancións por cartelería, porque ademais teñen nome e apelidos, non hai que buscar o infractor, está ali, pon o nome normalmente son partidos políticos satélites do BNG ou organizacións xuvenís ou sindicais do BNG de Compostela Berta. Por tanto, imos ver que o que nos responden, pero toda a cidade está vendo que a cartelería que ensucia todo o casco histórico mesmo máis alá, ten nome e apelidos. Ademais non se cortan, non? Parece que aquí poden facer o que queiran nesta cidade porque goberna o BNG. Imos ver eses datos de sancións, algo que é evidente que está á vista de todo o mundo, excepto para os concelleiros do BNG, curiosamente. Falou hoxe tamén da estatua de Moncho Reboiras, entendo? Sí, falamos porque sorprenderonos moito unhas declaracións do voceiro do Partido Socialista esta fin de semana, que decía, e teño aquí anotadas textualmente, que este tipo de cuestións deben realizarse con máximo consenso e sen monopolizar o espazo público. Benvidos. Pero que vostedes votaron a favor desta estatua e da colocación desta estatua. Por lo tanto, claridade, nos facemos unha pregunta para que o voceiro do Partido Socialista nos diga se o Partido Socialista en Santiago está a favor desta estatua ou non. O que non vale dicir unha cousa e facer a contraria. Isto creo que o entende todo o mundo, non? E están tamén secuestrados ideolóxicamente polo BNG,
pois terán que explicarlo diante de toda a cidade, non? Dende o minuto 1, Ramón, o día seguinte ás eleccións, eu dixen que a maioría moderada, a maioría tranquila desta cidade estaría mellor representada no goberno co Partido Popular, que gañou as eleccións con eses 11 concelleiros, apoiado polo Partido Socialista con 6. Esa maioría social, como digo, tranquila e moderada. Eles preferiron, bueno, pues darlle o goberno a alguén que tiña metade de votos, que son 6, máis os 2 de Compostela Berta. Bueno, pois de aquelas decisións veñen estes problemas. Agora ben, que non enganen aos santiagueses, non? Por lo tanto, que digan a verdade. Están a favor ou en contra desta estatua. Non poden votar unha cousa e despois dicir a contraria. Pois don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular, como sempre, moitísimas gracias por analizar en directo a actualidade de Santiago aquí en Onda Cero. Un placer. Vamos co último hora en Santiago. María Teijeiro Durán.